Doutora Beiros, xa vai sendo hora de que desperte. O que acaban de coñecer é o doutor Albeiros, un sabio que viviu hai anos nesta casa e que, como verán, tivo unha experiencia que en de xamais imaxinaría. Doutor Albeiros, chegou unha carta. Trátase de atopar un rescrito que poida volver o movimento a unha momia enfaixada e embalsamada polos exipcios. Fala dun rescrito. Pareceme que para facer mover os difuntos. A ver, móstremo. A ver se sodes capaces de facerme esta peza. Señor Demir, chegou o doutor Albeiros. Dixo nada. Vostede ten que pasar a noite na miña compaña. Señor Demir. ¡Señor Demir! ¡Ay, señor Demir!